vez viron un gato dun metro? Pois si, o que están vendo non é intelixencia artificial, é un animal, de carne e oso. Trátase dos Maine Coon, unha raza propia dos Estados Unidos coñecida polas súas dimensións, e que estes felinos poden medir ata 1,20 m e pesar máis de 10 kilos. Este tamaño de récord valeulle o alcume de xigante amable, pois outra das súas características é o seu comportamento cariñoso, aínda que ás veces teñan cara de poucos amigos. Son os xigantes do mundo gatuno, pero ben poderían ser considerados elfos grazas á anatomía das súas orellas, cuxa forma puntiaguda fainos parecer atentos a calquera movimento. Pero que non os engane o seu aspecto amigable, pois os Maine Coon son coñecidos por ser uns excelentes cazadores. Pero de onde veñen estes gatos tan grandes? Hai quen asegura que eran a mascota favorita de María Antonieta ou mesmo que descenden do cruce entre un gato e un mapache. O certo é que non coñecemos a súa orixe exacta, pero que si sabemos é que a súa inmunidade ao frío e á humidade podería facelos pasar por galegos de pura cepa. Sexan daqui ou de fora, os Maine Coon están gañando cada vez máis popularidade nas redes sociais, nas que non deixan de aparecer vídeos que acumulan milleiros de reproduccións. Pois dígolles unha cousa, se era o gato de María Antonieta, verdade que tiña bo gusto a muller, porque é que é unha pasada este gato. Maine Coon. Maine Coon. Maine Coon, e iso que é? Maine Coon. Maine Coon. Maine do estado de Maine en United States. Ajá. E Coon porque din que se apareaba cos mapaches, cousa que é absolutamente inviable porque biolóxicamente non se pode facer. Pero bueno, un dos gatos máis grandes do mundo. Pero é enorme, pero que Sí. parece como unha alfombra que temos aquí estendida na mesa. Mira. Canto pode pesar e Pois, medir un gato destes? Digamos que o ratio está entre un metro e 1,5 m de longo coa cola e por outra banda poden chegar a pesar hasta 10-12 kilos. Uah, o gato máis grande. é un gatazo, Se chama Cora e pesa 8 kilos, é de Carolina. E isto que trae aquí colgado... Ai, sí, un laciño de terciopelo. Nanitos Clan, que é todo unha cousa de luxo asiático destos... Non lle falta detalle. Bueno, e que pelo, que suave. É modelo. É modelo? Sí, sí, modelo para roupa, modelo para Nanitos Clan, modelo para todo. Fixademos unha cousa que ten aquí. Por que ten isto aquí? Porque é como É verdade, como se fora un lince. Como un penacho aí. Sí, Sí, sabes ¿por para qué? qué? Para coller mellor as ondas e para ter mellor, se quere coller un gato, porque son rateiros. Anda. Sabedes que estes gatos O son... sea, como unha antena parabólica que ten el aí. É dicir, onde está o conducto auditivo tamén ten esa parte para facer... A ver, miña reina. Mira. Estaba posando tan ben. Estaba posando, Que primer plano ten, sigue a posando. verdade, Ah, é sí, impresionante. sigue posando. Tégames unhos ollos así como turquesa. Sabedes unha cousa? Vou vos explicar unha cousa que é simpática e boa. No estado de Maine, Sí. fai moitísimo frío, menos 10 graus. E debaixo das patiñas, a ver se me deixa, se unha patiña así destas, teñen no medio das patas, aínda que está afeitada aquí, teñen como se foran unhas raquetas para andar pola neve. Anda. Que É vos dicir, parece? é un gato de frío. Bueno, claro, que vai co abrigazo incorporado, non? Porque Claro. isto ten pelo. Isto tense que enredar... O sea, como se coida o pelo deste gato, Octavio? Bueno, o pelo deste gato se coida bañando con diferentes champús e diferentes acondicionadores. Mira que xoia. Ai, Isto xa perdes o gato, xa total. Entonces, Carolina, que é perruqueira tamén, de gatos e de cans, miña reina, que che pasa? Que bonita é a verdade. Entonces, hai que bañalos, hai que cepillalos moitísimo e como teñen este tipo de pelo que é tan longo que lles protexe contra o Soltarán frío... moito pelo, non? Non soltan moito, mira, fíxate, un pouquiño, pero non é tampouco unha barbaridade. Bueno. E entonces son gatos que son absolutamente cariñosísimos. Sí. Que poden traer moitas crías e que ademais lles encanta estar ca xente. Sí, a verdade Podes é que é así tocarlle. como pocholiño. A ver, deixame un poquinho da calor, lle Claro, gusta. por certo, este gato agora en verán teno que pasar fatal, Non. Non? Non, porque teñen aire acondicionado, despois lles teñen un bebedeiro, unha piscina, unha fonte. Aos gatos lles gusta moito e a estes lles gusta moito a auga. Cousa que aos outros gatos non lles gusta moito. Sabedes que os gatos levan aquí... Gustalle bañarse a este gato? Bueno, bañarse, meter as patiñas, beber do grifo. Non lles gusta Que beber bonito, dunha auga parada. É que bueno deixar así, porque senón non se lle ve a cara. Estás a mí, é que quero que se vexe ben a cara na casa. Maine Coon. Ai. Maine Coon. Mira, hai xente que os leva coa súa
co seu arnés, ca súa correa pola rúa, Ajá. e pasea con eles, porque é un gato absolutamente, como podedes ver, os gatos dadevos conta que son animais que son territoriais, por tanto, estaríamos falando de que neste momento este gato, que como está feito a estar entre a xente e facer ante as cámaras, non ten problema, pero senón un gato, cuidado, un gato destas características, Non se un vai gato así común, con calquera. Cuidado. O que acaba de facer Hai que agora ter- de pasasmo tal... Hai que ter moito cuidado. E isto de que lle gustaba a María Antonieta, que é verdade que é un gato así como moi de realeza, non? Sí, Glamuroso. É moi glamuroso, pero ao mesmo tempo é un gato rateiro, é dicir, os collían antes para leválos nos barcos, para coller os ratos, e os gatos, todos os gatos comuns, que de onde proceden todos os felinos, leóns, tigres, etc., o que sí que teñen é algo en común que digamos que a parte primixenia Sí. nacen todos dunha raíz dun tronco común e é que lles gusta estaban subidos sobre todo nas árbores e cazaban, son rateiros, pero tamén de paxaros, etc. Bueno, na casa, se os temos claro, na casa, nun piso, dicir de que se alimentan, hai que darlles moito de comer, claro, comerán moito, co que crecen. No, bueno, este está algo así de bomber, pero tal. Pienso, latiñas, gourmet, que E son... cepillalos todos os días, supoño. Cepillalos, pero para eso está Carolina, que es divina. Carolina, con estas cousas que ten, que mirad os Todos teñen eses ollos así tan claros, como así... Dependendo un pouco da cor que teñan, porque pode ser máis atigrado, pode ser branco, pode ser de outra cor, entonces teñen cores diferentes, como a nós. É dicir, se ti tes a cor blanca, pois tes os olliños máis azuis. Non, a verdade é que este impresionante é moi curiosa isto que nos contabas das orelliñas, ¿no? Porque efectivamente ten como orellas de lince total, eses penachos aí que lle sirven para cazar. Ti date conta que está un rato a 1,5 metros no chan, el fai un salto así, escoita, e está esperando ali, e pum! Que pasada. Pois outra cosa que aprendemos con Octavio, o Maine Coon, xa non se me olvida. Maine Coon. Can de Maine cruzado con mapache, que non é verdade. Esto, idiomas, querida, como dicías. Maravilla, grazas, Octavio, Grazas a como vos. sempre que vense por teu cora.